Claro que sí. Ahora vamos. Ahí estamos. Qué máquina, tío. Tremendo. Mira os encerro, tío. Os encerro, mola. Ei, Chusma! Boas noites a todos. Xa non teño que dicir eso de boas noites, boas mañás, bons días, boas tardes, porque xa estamos on de aire, en directo con todos vos, e ademais cunha moi boa noticia, que é que xa temos nome oficial. Vos dixéramos que íbamos facer unha votación entre todos vos, e como sempre non cumplimos co que dixemos, e decidimos que xa temos nome, que vai ser Somos de Monte. Roubamos o lema da nosa páxina de Facebook e Trail Somos de Monte, e nos quedamos co nome para o programa. Somos de Monte, verdad, Anxo? Somos de Monte, aínda que eu son de Monte un tío xe moi cabreado, tío. Estou moi cabreado, Xosé María. Sí, día 2, tío. Día 2 e GZ Trail ainda non me ingresou a nómina. Eso por un lado. Por outro lado... por outro lado, a quen se lle ocurre, joder, despois de 45 días que estamos confinados, poñer o programa a hora que se pode salir a correr. Pero quen nos vai estar vendo, Xosé María? Quen nos vai estar vendo, tío? Si xa non triunfamos con Chito, ala, o programa. E a terceira. Os pros, ás 10 da noite, estamos descansando, porque mañán temos carreira, entendes? Mañán temos carreira. Estamos xa aquí casales, cos geles, con todo preparado, e ti nada, insistindo, e ás 10 da noite, a hora que eu tiña que estar descansando, tío. É que non tes vergüenza. Pero a quen se lle conta, Xosé María? Queres acabar con este programa antes de empezar, tío? Que eu teño carreira mañán, tío. Biche aí, Anxo, eu estou tamén anotado esta carreira, e xa veño de adestrar. Mañán recordamos a todos que é a Aranga Solidaria, esta xente, estos chalados de Aranga Free Trail que organizan todos os anos a súa carreira aí polo Nadal, ese Free Trail en Aranga, e a xente de Traileros Tosos e Birras que decidiron pois facer un pequeno ou gran acto solidario en favor da cociña económica e da asociación de nais e de pais de alumnos con necesidades educativas especiais. Todo o recaudado será donado a eles, nos parece unha iniciativa moi interesante. Podéis inscribirvos en Galitiming por solamente 5 euros e así empezar mañá no adestramento co voso dorsal e poder subilo a redes e compartilo, que é unha iniciativa moi chula e que dende aquí tamén queremos saudar. Pero, Anxo, hoxe vanse che quitar todos esos enfados e cabreos que tes comigo. Porque che traio a toda unha mulleraza. Te traio a unha gran montañeira e unha gran ultreira. Te traio a raíña do Courel, Raquel. A raíña do Courel, tío, que está hoxe aquí, a raíña do Courel, tío, que pasada. Debería de estar, se Mani Manitas Maneiro está por detrás, e debería de estar con nós tamén. Que pasada, raíña do Courel, tío. Loitadora. Mira, viste la está tuñando. Dios mío. Es un espío. Bueno, corta, xa iba a dicir, corta xa, porque, oye, me estuve enamorando, que esto non pode ser, que usa de mulleres fillos, que tanta historia. Raquel, boas noites, como estamos? Moi ben, que tal vos? Isto emociona, Yo estaba algo cabreado con nós porque nos estamos quitando horas de entreno que tiñamos preparado, Raquel. Que tal? Como le xa hoxe xa saíches a correr? Cantos kilómetros fixo hoxe un ultreira como tú, despois de 50 días encerrado en casa?
Despois de 50 días encerrada, mo tomei con moitísima calma, pero bueno, feliz, 13 Inteligente, kilómetros, sí, moi tranquiliña, 13 suaves, camiñando, trotando, emocioneime todo, salín Pero da houbo casa, lagrimilla ou non houbo lagrimilla? non, houbo lagrimilla. Son moitos días, tiña moita necesidade, botaba moitísimo de menos. Por onde A ver, saíste, Raquel? por donde vivo, é que teño o monte aquí ao lado da casa. Afortunada. 1 kilómetro, a ver, botas moito de menos a xente ca que entrenas, por eso tamén a lagrimiña. Pero bueno, hoxe estamos todos moi contentos. Sabes que me dixestes que estaba a reiña do Courel, pois tamén traio a miña medalla de finisher da Ultra do Courel, tío, de 2014, pero non podía ser menos, tío. Tiña que estar eu preparado para a ocasión, Raquel. Raquel, unha pregunta que a min, sabes, porque ti para min eres un espírito libre, tía, unha das enamoradas da montaña, pero detrás de todo eso hai un entrenador que che prepara conscienciudamente a temporada ou vas sobre a marcha, eres aínda das clásicas da vella escola? Clásica de todo, e seguirei sendo así. Non teño entrenador, nin o vou a ter, Podería entrenarme eu tamén se quixera un pouco máis seriamente, pero non, négome a eso. Isto é afición e disfrutar. E a todos nos gusta mellorar, claro, baixar os tempos, e para iso hai que sufrir, pero non estou disposta a seguir aí un planning, unha rutina, nin me vai a supoñer tampouco... A ver, teño moi claro que son, Milloro porque entreno máis que antes, pero tamén chegarei a un tope que adiós. Isto non é... Non vou a vivir deso na miña vida, teño que disfrutar. Bueno, pero Raquel, sí, pero chegar a onde chegaches ti tampouco é nada sinxelo, e gañar a Ultra do Courel tampouco é nada sinxelo. Escoita, cando chegas ti ás montañas? Cando empezas neste mundiño, Raquel? Eu empecei camiñando. Empecei en sendeirismo, co Carroucho, que vos falou dese club Blas outro día porque foi aí onde nos coñecimos. Pois hai 12 anos agora. Sí, é que me poñedes esas fotos e así non se pode falar, Tío, está o Fran Mani Maneiro por detrás dándolle ao botón, tío. Xa, pero... Quen é este Carroucho? O Carroucho é un club de montaña que aínda está agora, pero bueno, que facía moito sendeirismo, montaña normal, gran grupo, bueno, despois iba moito pola, a ver, en grupo pequeno, claro, pola nosa conta, que foi onde máis pateei, seguindo aí a Blas, ou aprendes ou... Dios bendito, pero que é isto? De que ano falamos? De que ano falamos, Raquel? Pois hai 12 anos. Wow. Resta, sí, aí empecei. A ver, xa fixera cousiñas antes, Teño vida anterior a Blas, pero bueno, pouca cousa. De montaña, eso, pouca cousa. Que? E falando de Carroucho e falando de Blas, se non me equivoco, Víctor, temos por aí un vídeo. Falo con noso productor. A ver que nos ten algo por aí preparado, alguna sorpresa. Oh, Dios mío. Oh, Dios mío, dadesme medo, Me dijeron que te hicieron unas preguntas. ¡Hala! Esta es la parte trampa, ya lo sabía yo. Vou a retirar eso de moito lofe. Una ruta con el Carroucho, si te acuerdas. A primeira. ¿Qué significado tuvo para ti ganar la Ultra do Castelo? Bueno, chicos, gracias. Raquel, preguntábache que cal fora a última ruta, xa lembrabas que fixeras co Carroucho e en segundo lugar que supuso para ti gañar a Ultra do Courel. A última, vale, pensei que era a primeira, porque a primeira acordoume perfectamente, a última non, a verdade. Pues dime tamén. A primeira foi Tordolla, no mes de xaneiro cando me apuntei, que non coñecía a ninguén, chamei por teléfono, salían unha vez ao mes, un sábado, dixen, bueno, pois eu me apunto, fágome socia, fedérome e todo, sin coñecer a ninguén, ali me plantei. Quería patear monte, o tiña claro. A xente ca que andaba non pateaba, busquei como. Tordolla, nada, está aí moi cerquiña entre Trazo, entre Santiago, bueno, cerca de Cerceda, por aí. A última igual foi Aranga, un ano que levamos a todo o clube, a famosa Aranga, a ruta que facemos sempre ali, foi un ano tamén levamos ao club, pode ser que fose a última.
Non teño tan Sabes. claro xa. É que son moitos fines de semana como para acordarme xa. Sabes? Oye, nos preguntaba tamén pola túa victoria no Courel, esa entrada en meta espectacular, cerveza en mano. Of, Se nos podía dicir que foi o que sentiste. Un gran speaker, sí, recibichesme ti, o ano Antes xusto de que non vai jabalí, bumba. Sabes unha cousa? Eu Aí só lle está. puxe nome a dúas persoas neste mundo do trail. E as dúas están moi relacionadas con Raquel, vale? Unha foi nunha xabaliada que se botou a rir cando bauticei a un do noso equipo como o lixo dos homes. Non sei Oh, se o Dios! E outra, Perfectamente. e outra entrando no 2018, candiñame a min as lágrimas aos ollos ca cerveza ali que te estaban esperando como a raíña do Courel, Sí. como non podía ser de outra forma. Eso te lo dijo mi menda lerenda, tío. E as Pois dúas non o cousas... sabía, non sabía que foras ti. Pois sí, Sí. señor. Sí, Oh, señor. pois, Esa debocho a misma... ti. Eso mismo, Oye, tío. Pero que mira, sintistes? Que sintistes? Pois neses momentos creo que non fun nin moi consciente, a verdade. Foi como unha nube. Penso que aí estaba máis emocionado Blas que eu, lle fixo casi máis ilusión a él. Despois, ao longo do ano, sobre todo cando me lesionei, claro, pois empecé a ser un pouquiño máis consciente. Eso pasa unha vez na vida. A min, desde logo, non creo que se me repita a ocasión, o sea que... Non Oye, falamos de eu quen creo era, que- perdona, non vamos a dicir quen era o lixo dos homes, non é o No, momento ahora para no, entrar. pero bueno, ese fin de eu- semana pasamos moi ben, eu podo imaginalo. Mira unha cousa, Raquel, empezamos a intentar meterte un pouquiño en apuros. E esta pregunta vai en especial para a raíña do Courel. Con que te quedarías, Courel ou Picos? Puf, que difícil. É que non ten nada que ver. A ver, Aí estamos, aí Ah, estamos. é que papá ou Courel é mamá? Courel, que Galicia é o noso, e Picos é totalmente distinto. Claro, a ver, Aí sei que é mollar, aí que sei que mollar, aí sei que mollar. cada cousa ten o seu. A ver, por que hai que escoller se o podes ter todo? Non te mollas, tío. Non te Non, é que mollas. non podo escoller. A ver, Vale. para telo cerca, Caurel, que para iso é noso. Podes ir moito máis. A Picos, está moi ben, pero é unha paliza. Cada vez que vas, te metes un tute. Pero é que non ten nada que ver unha cousa con outra, Esta pregunta xa non eres a primeira que lle facemos ou que lle facemos. Pero, joder, sempre estás na montaña, tío. Donde se hai que apuntar para poder ter tanto tempo, para poder ir, para poder vir, e para poder disfrutar da montaña e da vida como a disfrutas ti? A ver, dime, a que se dedica? Quen é Raquel, a raíña do Courel? Explícalo a que non se conosa, non? Que vida hai que pasa? Mandando con man ferro de man ou man de ferro no Courel desde 2018. Que bo. A ver, que hai detrás de Raquel? Que hai detrás de Raquel? A en nivel que profesión personal. podes ter tantas vacacións? Ti pensa un pouco e xa verás. Aparte de Blas, que vive moi ben, pero vamos, eu teño 2 meses en verán, imagínate. Son profe, claro. A ver, estudiei, que queres? É que eu sempre lle digo o mismo a xente, se queres algo, pelea e loita. Eu estudiei. Sí, señor. E que tal leva unha profe a nivel profesional estes días? Estes días están sendo moi complicados. A parte, a ver, telemáticamente non é fácil para todo o alumnado. Eu teño alumnos con moitas, con características moi especiais, pouca accesibilidade moitas veces, historias pois complicadas. A ver, non é tan fácil como pensa a xente, nin hai ordenador sempre, nin conexión. Os adolescentes o están pasando moi mal, moito peor que os cativos, que se adaptan a todo moito máis fácil. Teño que tratar de chegar a todos. Estos días estou do móvil hasta o moño. Non solto o móvil, o meu, máis o do traballo, ordenador, o que toca. Pero hai que intentar facer algo que se poda. Eu teño unha dúda moi grande, tía, xa volvendo ao mundo do trail, porque xa sabes que as miñas dúdas son existenciales, non? Son un tío que reflexiona moito, levolle dando voltas. Sí, sábelo. Hai foros, sabes? Hai foros que falaran, está moi de moda, o tema dos bastóns.
Son realmente necesarios os bastóns ou son para os fluxos como a Xosé María? No, a min non me chames floxa, que eu forever bastóns. Sempre. Sí, Porque temos xente sempre. incluso como Ahí está, a... sí, como señor. a... como E a máis en Luna. ultras, vamos, en ultras, en maratón, esa é a corta de 27 dolor, pero aí sí que non tiven dúbidas, e dudei leválos ao Castelo este ano. Pero, bueno, como viña dunha lesión e tal, ao final os levei e me viñeron moi ben. Eu sempre, Temos se podo, sempre. xente que os detesta, xente que di que os bastón non son trail, que non tal, E que os incluso a tes que xente se saber enfada. Eso pasa, Eso tamén pasa Sí, a ver, moito. se non o sabes O que pasa usar, que, molestan. A min axúdanme. Cando corras aos nosos ritmos, verás que os bastóns moitas veces sí que axudan, pero claro, ti vas aí ao tran e claro, para que queres un bastón? Janei unha carreira. Bueno, tes unha medalla de finisher e eu non me trouxen, Sí. perdona, pero eu subín ao podium do Quiroga Trail Challenge o ano pasado. E a Eu tamén próxima con edición, equipos. no próximo programa de Somos de Monte traereno para que o vexas. E quero tamén a copa que ganastes no Canicross donde era des dous, Esa copa, ese trofeo tamén o podes traer. Pero bueno, Mani, pon outro deses vídeos que tes por aí na recámara a ver que Oh, Dios. pasa, a ver que lle pasa a Raquel pola cabeza cando o Como vexa, me tío. fagades pingar o moco aquí en directo, mato vos, Non fas nunha Estou ultra. moi sensible con isto de estar encerrada, carai. Xa verás, que ademais quero pegar de relación con unhas preguntas que quería facerte Moncho Pellegrino, que estaba Sí, escribindo por aí señor. debaixo. Outro pegar da máis relación dos con iso, meus pero favoritos. Pero prefiro que cho dixeran en directo sempre cando... Ahí A ver. Y como anécdota, pues que la sigues manteniendo y que yo me metía contigo porque siempre ibas muy combinada. ¿Te acuerdas que me metí con una cazadora rosita que llevabas? Veo que en tus escapadas al monte sigues igual de combinadita y que me encanta verte. Han sido unos años muy buenos contigo que espero que sigan para siempre. Y bueno, no tengo así ninguna pregunta que hacerte. Simplemente decirte que te quiero mucho y que te quiero conmigo en mi vida, ¿vale? Un besazo. Que presumida esta rapaza que xa viña antes de vir ao monte e falou das Dios. portuguesas. Home. Acompáñame. Este de serie, Más. A ver, quen era esa chica tan que che conoce tan ben? É unha das miñas mellores amigas que corre, pero, bueno, corre pouquiño, en asfalto, algo de monte. Coñecémonos hai, non sei, coñecímonos traballando. Foi compañeira, non sei, por aí. Antes é anterior, pois 14 anos, 15, non sei, unha porrada. E sempre o rollo da miña combinación de cores, que agora todo o mundo se rí, pero mira de como vai agora toda a peña ao monte, Ides todos, non son eu sola. Aquí vai combinadísimo hasta... Pero pregunta Moncho se a tes a roupa separada por cores ou como faz. No armario. Que va? Eso é natural, eso é inherente. O que o leva dentro e de serie sabe combinarse perfectamente, non hai que pensar tanto. Antes muerta que sencilla, Exacto. Mira aí. Quero decir unha cousa desa muller. Esta chica, que está comigo na foto, é Ana Rubio, ela ten que compartir o título, sempre o digo, porque realmente o título de Raíña do Caurel perténcelle a ela máis que a min. Foi a que entrou no castelo detrás de min de segunda e gañou a Ultra Dolor. Entón gañou o circuito o ano pasado. O sea que vamos, que compartimos, aparte unha estupendísima persoa que eu a quero moitísimo, teño que compartir título aí, 50-50. Sí, señor, témola na nosa lista, Unha preguntiña. Ben, pois iba a ser a miña nominada, despois non me preguntedes xa. Non a nomines porque senón non a chamamos, que xa sabes que isto vai así, Vale. Non a nomines. Apuntámoslo e listo. Escoítame, unha boa xabaleada explica a xente que o é, ou unha boa ultra, ou unha ultra do Courel. É que isto é como escoller Courel ou Picos, chicos, que a ver, eu nas quedadas mo paso casi mellor que nas carreiras, Explica que é unha xabaleada. A ver, a xabaleada é unha desas liadas nas que nos mete sempre Blas. Bueno, Blas e máis xente, sempre hai alguén por aí axudando.
Antiguamente xurdiu nos jarnachos o de facer as avaliadas, nada, quedamos todos, novembro, casi sempre por novembro, non? Cando hai neve xa, facemos rutas asequibles para o grupo e despois papar e pifar e disfrutar. Vamos, que eu cando vou de quedada por aí, da igual que sexa avaliada, que quedada de tal, sempre digo, isto é o que me gusta. A ver, nas carreiras o paso ben, disfruto, pero tampouco, nas quedadas non teño estrés. Vou, sudo, disfruto do monte todo o día, vexo xente, falo, que nas carreiras non podes ir falando, e despois papas e pifas e o pasas estupendamente. Pois aí casi que me vou a mollar, me quedo cas avaliada. Eu tamén, tía, aí coincidimos, que é moi bo ambiente. Xosé María, eu son moi malo, tío, falle ti a pregunta esa mala de verdad, que isto está sendo moi lai, é moi meloso, tío. Sí, pero é que esa pregunta sí que non se nos pode escapar. Vou ir directo ao corazón, Raquel. Tosos e birras ou jarnachos? Esa é moi fácil, Na vida hai tempo para todo. Fun jarnacha e agora son toxiña, toxos e birras. E aparte, estou encantadísima con este club. Empezamos sin ser club, que o club fundouse este ano, e a verdade é que unha tropa de xente estupenda, que esperan por ti entrenando, vale calquera, nas carreiras igual, arriman a ver, unha directiva creada nova, sabes? E cada un apoia aí co que pode. Moi ben, de momento. A ver, cos jarnachos tamén, que tamén estuven encantada o tempo que estiven. Pero bueno, a ver, que estes salen aquí diante da miña casa, empecé a salir con eles, bueno, houbo cambio de directiva noutro lado e hai momentos nos que hai que cambiar. Dá tempo a todo nesta vida, quen sabe? Polo que dis, os toxos e birras son clasicómanos, non? Quero dicir, xente que lle gusta de verdad disfrutar da montaña, non? Aparte somos todos moi distintos, aquí hai xente que corre mogollón, xente que corre menos, familias completas, con nenos, e pode, a ver, a xente anímase, apúntase, cando imos a entrenar distintos, bueno, xente que non ten o mismo nivel, moitas veces ímonos esperando, por se non se coñece o camiño, despois tamén te xuntas, claro, a ver, os que queren entrenar duro, pois está claro que non me vou apuntar eu a fastidiarlles o entreno, pero que hai días para todo, sabes? A xente ten... Sí, dá para todo. Sínteste a gusto. E penso que falo, vamos, que o falo por todos, Sí. Eso é importante. Sabes que temos unha sesión, antes as preguntas jamberras facíamolas nos, que dixo, non, somos xente, temos unha presencia que temos que aquelar as formas, entonces fichamos a un tío. Non sei se que non creo que conosas a Celes, pero voucho a presentar. Celes é un dos poucos tíos que correu en Galicia, algún hai, pero que correu Cegama. É dicir, tocoulle o dorsal, xa sabes o que din da xente que ten tanta suerte, verdad, Celes? Afortunado no xogo, desafortunado no amor, total. Non se pode pero como virtud que ten Celes, sabes cal é? A virtud principal de Celes é unha das poucas persoas que eu conoso que lle aguantaría un terceiro tempo a Carliños da Jandra. É dicir, a beber birras... Esos son palabras maiores, Faime caso que xoguei nas dúas ligas. Que tal, Celes? Buenas noches, tío. Moi ben, hola Raquel, que tal, chavales? Estades me pidiendo unha fama. Hola. Eso non mola, sí, que eu tamén teño unha medalla como a túa, pero dun ano antes ainda, Joder, que maior eres, tío, por eso non tes pelo, tío. É o primeiro ultra que se fixo no Courel, así que tamén teño outra desas, outra sorpresa máis para vos. Eres un home, tío, con tantísimos recursos. Que tes para a nosa convidada de hoxe, Celes, tío? Acá teño unhas preguntiñas aquí. Sabedes que me dastes un minuto celestial aquí para facerche unhas preguntas. E queria che preguntar, cal foi... Vamos a ver. Se hai digno de mencionar algunha pásara que tú eras así importante en algunha carreira. Seino perfectamente. Sensación de pájara. Pájara guapa, Foi, sí, guapa, guapísima. Foi o último ano que fixen a Ultra Dolor, o ano pasado non a fixen, o sea, que o anterior, o 2018. Facía moito calor, iba bastante ben, pero bueno, eu son de comer pouco, pasei bastante sede antes dun avituallamiento onde se separaban a maratón e a ultra, bueno, cheguei,
bueno, me puxen a beber como unha tola, claro, chegaba xente coñecida, tal, non sei que, empecé a papar bocadillos de nocilla, ali, como se non houvese un mañán, bueno, iba a marchar, pero chegaba outro e eu seguía, de feito acabei con eles, tiveron que facer máis, e bueno, botei a correr outra vez e tal, pero despois subindo o Bustelo, que apretaba o sol aí duro, era mediodía, e bueno, fatal, pero fatal, fatal. Iba xente por ali que me veu que o poden decir, morta, pero morta. Sí, ese día dixen, isto debe de ser unha pájara. Quería te preguntar tamén, a ver, xa que me contestes unha a tua primeira vez. A miña primeira vez, pois sacastedes unha foto por aí antes, foi unha carreira, pois mira, casi sempre corrín en Galicia, poucas veces fun fora, e sin embargo a primeira vez foi fora, en Gran Canaria. Hai moitos anos, non corría daquela apenas, vamos, non salía a entrenar nin nada, solo viña deso de facer montaña. E que era larga, dura ou pequena xoguetona? Daquela era pequena xoguetona, que fun así por botar unhas horas, mentres corrían os demais, me apuntei eu a curta. Pero agora son máis de longas, E duras. E duras sempre que se poda, claro. A ver, quería deixalas, que conste, pero bueno, non me dá chegado o momento aí de abandonar as longas. E agora queria te preguntar tamén, hai unha personaxe así que che gustaría que entrevistaran estes rapaces? Sí, xa o dixen, pero din que se nomino que non ven, entón millor me calo, xa saben quen é. Celes, mira, como hoxe Raquel xa nos dixo a quen querías e se nos adiantou, dinos ti a quen entrevistarías ti, Celes. Eu a Moncho de Peregrino. Moncho constame que Moncho prefiere as largas e duras, Oye, pois é boa idea, eu daba algo por velo con vos, montades aí un trío guai. Se somos dos combinamos igual, escaño, rapaz. Bueno, queria che preguntar tamén que prefires? Bueno, que prefires non. Cerveza ou agua quente? Home, a ver, cerveza, por Dios, e de quente nada, fría, Estrella, poder ser. Ainda que depois vayamos cheirando un pouquiño pa a casa, mellor unha cerveciña fría, non? Sabes do monte, da igual. A flores non vas a olir. Bueno, sabes que cando fría da igual, tal sube igual. Cando ves de facer un esforzo, danos igual. E depois tiña un reto para vos, chavales. Para que? Para nós? Que nos pode axudar, porque aquí a peña está moi conectada isto con polvo trail. Que era polvo trail? Necesitamos a dos telespectadores, chamas isto. Podían nos axudar a ver quen foi polvo trail. Vos que chegaron a peña, a ver se podedes axudar. A ver se que nos mande mensaxes e nos comente cosas dela, a ver se descubrimos quen é por fin. Se busca polvo trail, tío, pois isto para o equipo de produción, non sei se Raquel nos pode axudar. Debe de ser o secreto mellor guardado da historia do trail, e non ides a saber quen é. Nada, que va. Eu non podo decir nada, comigo sempre se porta ben, entón, para 2 veces ou así que me sacou sempre ben, entón, nada, non teño nada malo que dicir. Casi pan jamberro como a nós, Casi, ou máis. Bueno, Celes, tío, picos e abrazos. Vome a dormir que hai que entrenar mañá. Chauito. Chao. Sabes unha cousa? Bueno, perdón, que manda o jefe, que ainda non pagou a nómina. No, que me pagaste a nómina, tío. Este mes ainda non me pagastes, pero pagaste a nómina, entón... No, eu estaba dicindo que levamos 29 minutos, quixemos ser moi estrictos no tema de non pasarnos da media hora para non aburrir a xente, pero sí que temos un reto que alguén che vai poñer, un reto que sí que vas ter que dar a cara. Para despedir. Despedímola xa, mentres... Non, escoita, a ver. Sorpresa. Aquí desde o confinamiento me irás. Lembrome a subida apoteósica polo Culiembro esta Vega de Ario
cantando ali a berros a chaqueta de lana. A chaqueta de lana. Eu son unha boa oportunidade para que probes ti sola, Raquel. Eu E unha porra. Anda ya, no. que logo ti siga, vale? Paréceme moi mal. Lana, e non matou por na casa, hoxe faz un frío que pela, e cando mas me acorde dela. Veña, dalle! Non sei como conseguistedes que entrase este home, de verdad que non. Non sei o que vos costou, Dios bendito. No, E pero non te cantando. escoitamos. Como é da chaqueta? Non penso cantar. Como é a Podedes chaqueta de facer lana? o que Non. queirades, vamos. É que Vamos, non é que te se me escoita pedides a que me chaqueta de desnudo lana. antes de cantar. Vamos, de broma. Veña, va, desnúdate, veña, va, veña. Vale, veña, va. Todo Hostia, que sea pola audiencia, todo sea pola teño a audiencia. muller no outro lado, xa non me acordaba, tío, xa non me acordaba. Va, veña, empeza. Recita Estades polo toliños de menos. todo, Recita Que polo va? menos. Eso Recita. foi no Anillo de Picos, que chovía e había néboa por todas partes, que non víamos o canal, arriba en Vegadeario non se veía nada. Este homiño cantando a canción, todo tieso para arriba. Foi genial, a verdade é que sí, querolle moito. Bueno, non sei como conseguistedes, nin que entrase Maite nin Carlos, porque ningún dos dous lle mola moito isto. Tedes moito mérito. Oye, tamén me dixeron, antes de despedir, tamén me dixeron que por que tes tan mala leche cando vas facendo de escoba. Que va, que soy, pero sí soy buenísima, por Dios, si en algún momento de mi vida soy buena ahí. Home, a ver, algunha vez recoñezo que saquei o xenio que eu teño, no último trail de Arteixo, que nunca na miña vida me tocou un ser tan pesado, se me está de casualidade escoitando que se dé por aludido. Ese sí que foi un personaxe duro de aturar, pero despois normalmente son bastante afable, diría eu, Alguén que che acabou coa auga ou algo así, me dixeron. Exacto, mira como sabes. Ainda encima o tipo. E despois tiña máis que decir, oiches, bueno, personaxe de todo. Ese sí que era como é? Un lixo de home. Un lixo de home, pero ese era de verdade, Eu saludo desde aquí ao lixo de home que ti máis eu conocemos, que xa entrevistamos. Outro sí, pero con amor, Con love. Sí. Con love. A ese sí. Eu os indios os quero a todos, xa o sabedes. E nos a ti, compañeira. E nos a ti. Sí. Bueno, quero darvos as gracias porque un sábado a estas horas de confinamento ter unha cita a doble banda debo de ser unha das mulleres máis envidiadas ahora mismo. Con dous galáns como estes, añade. Eso, home, doble cita aí. É que se non me gustase xa non quedaba, que te crees? Eu creo que a miña muller está no salón vendo isto, Bueno, pois dadelle as gracias ás vosas mulleres tamén da miña parte. Ainda podo escoller, Bueno, en serio, moitas gracias, porque traballades moitísimo, e merecedes, carai. Sí. Gracias a ti, Raquel, moi amable, gracias por deixarte tamén que che entrevistáramos, como ben distí neste sábado, onde a xente seguramente aínda está entrenando, porque hasta as 11 da noite aínda pode estar entrenando. A verdad que foi un auténtico placer ter con nós a raíña do Courel, casi nada, unha das millores ultreiras do panorama galego, montañero donde las haya, sí, Raquel, montañera donde las haya. Montañeira pode ser, pero outro non. E foi un auténtico placer para nós terche aquí. Bicos e abrazos da miña parte e a seguir así de guai, tío, que merece moito a pena. Moitos bicos para todos os indios, vale? Igualmente. Chao. Un bicazo, Raquel, e moitas gracias por estar con nós. Vale, máis para vos. Chao. Pues nada, xente, con esto despedimos o directo. Estamos preparando novos directos con xente moi potente, verdad, Anxo? Pois sí, temos ganas de seguir salindo das nosas fronteiras, de levar o trail galego e que a xente de fora de Galicia sepa o que se cose dentro e poñer moitos persoeiros importantes do trail a nivel estatal, o rollo
ao loro e dicirlle que aquí fanse cousas moi boas e que veñan a cadesión a preparada, non con machito, porque senón poden ter serios problemas. Xosé María, non dixo máis, hasta aquí podo ler. Diso se trata, de poñer o trail galego a que se coñeza, pois, canto máis lonxe da nosa terra, mellor. Así que, nada, pois, gracias aos que estades aí, gracias ás casi 1.400 ou 1.500 persoas que viron a última edición directa que fixemos entre as visualizacións do Facebook máis as de YouTube. A verdade que, nada, pois estamos moi agradecidos con todos vos e agardemos que vos sigamos gustando estas cousas que facemos. Nada, chicos, o dito, a pasalo ben, a disfrutar e con sentidiño esas saídas, Vémonos mañán na Aranga Solidaria.